Era o momento no que o chantadino Adrián López entraba en meta e gañaba a proba heroica do terceiro desafío vía romana. Veu preparado para gañar o quilómetro vertical e tras un segundo posto saiu a por todas na de 6 quilómetros registrando un tempo de 35 minutos 17 segundos. Quedou un sabor bastante agridulce na de un, pero bueno, con esta pues vou moi contento. Un minuto despois entrou este monfortino, mellor tempo na cronometrada da proba clásica disputada antes. Eu gañei a anterior, ele ganou a segunda. Terceiro tempo para este ourensá que participaba por primeira vez. Y vi que era unha carrera corta, moi dura, explosiva. A mí me gustan estas carreras e por eso me decidí a venir a participar. Heroes que describen esta proba como única. É unha carreira moi bonita, así de divertida, de saltos, de pedras, cortiña. Aproveite a oportunidade de estar aquí. É única en Galicia, eu creo que non hai nada parecido, porque correr con este paisaxe, eu non sei de ningún outro lado que faga este tipo de probas. A corredora que subiu o máis alto do podio na heroica foi Lupe Rubio, segunda Fátima Nogueira, e o terceiro chanzo para Begoña Gai. Un desafío coa natureza que algún afrontou ata sen zapatillas. Este ano tivemos a Fernando Carvajal, que tamén correu descalzo, xente que está moi afeita a facelo así, xente que lle gusta vivir o deporte de unha forma moi natural, e, bueno, impresionante, porque por aquí descalzo, a verdade é que é tremendo. Porque pretendemos fomentar o deporte, enseñar chantada, enseñar o que temos aquí, porque isto, o paisaxe é impresionante. O Club Atletismo Chantada colabora coa Adega Vía Romana na organización deste desafío, unha proba única que transcorre entre os escarpados e pendentes viñedos da Ribeira Sacra nunha época na que este enclave natural loce coas cores máis fermosas do outono. Me gusta que cada año a gente venga a esta zona con ganas de vivirla. Outro dos valores deste evento é a súa capacidade de reinventarse cada edición, xogando coa sorpresa para conseguir cada ano un novo desafío. Os organizadores xa teñen nova data e isto foi o que nos avanzaron os micrófonos. Probablemente ao pasemos a primavera, con lo cual probablemente non sea en el 19, sea en el 20, é dicir, que dejemos pasar 16 meses, que é nosa idea se todo encaja ben en calendario, e é un pouco a que ya tenemos claro que vai ser máis desafío aún.